Nos cando aprobamos tanto o plan de reequilibrio como o de Porrense buscábamos eso, que os concellos, particularmente os máis pequenos, poideran ter recursos para esa transformación. Que ademais somos conscientes de que é complexa, porque é cambiar o modelo. Un modelo implementado no século XX, donde os reyes do espacio público eran os vehículos, e donde se fomos expulsando as persoas, e este novo modelo do século XXI, onde estamos recuperando ese espacio. Eso permite ter servicios para que poidan disfrutar as persoas que viven nos concellos, neste caso, ese extraordinario e magnífico parque para as nenas e para os nenos, que permite que elas e eles disfruten, pero que tamén as súas familias, as súas nais e os seus pais teñan espacios que tamén permitan que podamos crear sociedade, polo tanto, atoparnos, non? E convivir. Este é un caso paradigmático, porque é unha inversión que, se non fora así, confeso que non era posible levarla a cabo. É unha inversión que pues eso, de máis de 400.000 euros, pero non é solo en términos cuantitativos, sino é solo tamén en términos cualitativos. Vai a supoñer, está supoñendo, unha mellora sustancial na calidade de vida das tesureñas e dos tesureños, e vai a supoñer un polo de atracción e un revulsivo económico para a zona. Revulsivo que vai a ter un efecto multiplicador, seguramente, con outros proxectos que tamén vamos a sacar adiante.